isto non é nada novo. En Galicia sabemos moi ben como son as prácticas do señor Feijóo, que agora son as que está levando e utilizando en España. E ao señor Feijóo lle digo que deixe de referirse a maniobras estéticas para definir o que está pasando e que poña fin a esas maniobras políticas do seu partido para acabar coa vida política dos seus rivales. O PP que preside pasará a historia como a oposición máis sucia da historia contemporánea de España. Isto que está facendo o Partido Popular cos seus adversarios políticos, que non inimigos, por moito que lo crea, pasaralle factura. A mentira sempre acaba pasando factura. A mentira e o acoso nas redes, os insultos que tanta gracia lle fan dentro da súa xente, dentro do seu partido, se poden volver contra el, porque España non é así, Galicia non é así, a cidadanía non é así. Polo tanto, lle digo e lle decimos ao señor Feijóo que basta xa, que en política non todo vale, que hai que gañar a confianza da xente con argumentos e con proxectos, non con insultos, falsedades, injurias e con esa persecución que se está a facer por parte do Partido Popular.